Cristóbal Colón fue un marino genovés que vino a España y solicitó ayuda de los reyes católicos con objeto de descubrir un camino más corto para ir a las Indias a través del Océano Atlántico. Nuestros reyes atendieron su petición y le facilitaron 3 carabelas, hombres, dinero y víveres para hacer el viaje. Se ben isto puidera parecer un fragmento do diario do propio Colón, por mor do seu estado de conservación, o certo é que se trata dunha enciclopedia escolar da primeira metade do século pasado, unha como a que moitos dos vosos familiares e coñecidos levaron consigo á escola se estudaron nos anos do franquismo. O importante deste fragmento non é tanto a historia do documento, que en sí é interesante, senón o que nos di especificamente sobre a orixe de Cristóbal Colón. Esa orixe que tanto a vós como aos nosos antepasados sempre nos dixeron que fora xenovesa, pero que en realidade non está tan asegurada. Que ocorrería, pois, se vos digo que as raíces de Colón non están para nada consensuadas e que existen diversas teorías que sitúan as súas orixes na illa de Quío, en Grecia. Existen tamén teorías que o sitúan en Córcega, en Sardeña, en distintos puntos de Mallorca, de Italia, no País Vasco, en Aragón, en Cataluña, en varias zonas de Portugal e, por último, en Galicia. Prácticamente, calquera pode reclamar a Cristóbal Colón como veciño da súa parroquia, e o certo é que se trata dunha discusión e dun debate entre académicos e aficionados e investigadores de todo tipo que leva suscitando debates e conferencias dende fai moito tempo, pero que pode que agora estea a punto de ser un misterio desvelado. Pero antes de todo iso, imos a falar da teoría do Cristóbal Colón galego, unha teoría que xorde na Galicia do século XIX da man do autor Celso García de la Riega, que no 1898 proba, segundo el, que no século XVI existe en Poio unha familia de mareantes pontevedreses que levan o apelido Colón e que, segundo a tradición oral, virían a ser os familiares e os antepasados do navegante que redescubriu o continente americano no 1492. Chégase incluso a localizar a casa na que nacería Cristóbal Colón, a que se coñece como a Casa da Cruz, por ter na súa portada un cruceiro cunha inscripción que revela a súa propiedade da familia Colón. Esta Casa da Cruz serve na actualidade como un museo dedicado a Cristóbal Colón, rexentado pola Asociación do Cristóbal Colón Galego, que se dedica a divulgar e a difundir as probas que demostran a suposta orixe galega de Cristóbal Colón. O certo é que co tempo moitos investigadores propuxeron liñas de investigación semellantes á de la Riega. Moitos deles, os cataláns, por exemplo, propuxeron que o nome de Cristóbal Colón era originariamente Cristófor Colom, rematado en M, e que tería toda unha serie de parentescos na zona de Plasencia. E, por que non, tamén terían descoberto cal era a casa de orixe dese Cristóbal Colón catalán. Recoñezamos que as cousas non pintan ben para o noso veciño Cristóbal, mais o certo é que a teoría da orixe galega de Cristóbal Colón foi gañando adeptos nos últimos anos grazas a diversos elementos, como, por exemplo, o feito de que Cristóbal Colón outorgou máis de 200 topónimos ás terras do Novo Mundo que, en teoría, se corresponderían coa toponimia do seu entorno pontevedrés de nacemento. Pero se malia todo estas teorías non vos convencen, existe outra teoría que ven a falar da orixe galega de Cristóbal Colón. Unha teoría chea de enganos, de batallas e de misterios. Pero para iso, tedes que coñecer quen era Pedro Madruga. Aló pola década de 1440 nace en Pontevedra Pedro Álvarez de Soutomaior, máis coñecido como Pedro Madruga. Era fillo bastardo dunha das familias máis influentes na Galicia feudal, a Casa do Soutomaior. Se ben Pedro estaba destinado a vivir unha vida tranquila facendo carreira eclesiástica, o certo é que o estourido da Segunda Revolta Irmandiña, a Gran Guerra dos Irmandiños, permitiu que Pedro accedera aos dereitos de sucesión da Casa do Soutomaior, fixo que saíra do seu exilio portugués e que retornara encabezando unha das ofrendas contra os inimigos aliados que pretendían descabezar a nobreza laica galega e desposuílos dos seus pazos e castelos. A vida de Pedro Madruga foi, en realidade, unha historia digna de novela.
Aproveitouse da debilidade do monarca Enrique IV para gañar o seu favor e asentar o seu control sobre Galicia. Mantivo pleitos e disputas con moitas das familias da nobreza laica galega e incluso con inimigos da talla do bispo Fonseca de Santiago de Compostela. Pero sobre todo, se algo destacaremos de Pedro Madruga son as súas relacións coa coroa portuguesa, sobre todo o favor que consegue do monarca Alfonso V de Portugal, que o nomea como conde de Camiña, asentando así e converténdose nunha das figuras con máis poder e máis control sobre todo o suroeste de Galicia. Malia todo, os problemas de Pedro Madruga xorden coa morte de Enrique IV de Castela e as disputas que se inician entre a súa filla Xoana Beltranexa e a súa irmá Isabela Católica por facerse coa coroa de Castela. Pedro Madruga, que tiña vínculos coa familia real portuguesa, alíñase no bando de Xoana Beltranexa, tanto por unha afindade territorial como polo seu interese en salvagardar os seus intereses territoriais que se situaban a cabalo entre o norte de Portugal e o sur de Galicia. Desafortunadamente, será Isabela Católica que consiga facerse coa victoria no conflito, e dende ese momento a imaxe de Pedro Madruga convértese na dun inimigo dos reis católicos. O conde de Camiña era, a fin e ao cabo, tanto un aliado do bando derrotado como unha figura de poder local cuxa influencia no suroeste galego chocaba frontalmente co poder da monarquía dos reis católicos. De aquí en diante, iníciase o derradeiro capítulo da vida de Pedro Madruga. Os seus últimos anos transcorren entre a persecución e o espectáculo de ver como moitos dos seus inimigos se reapropian dos seus territorios e incluso como a monarquía dos reis católicos o desposúe do seu título de conde en favor do seu fillo Álvaro, que era moito máis sumiso á nova monarquía instaurada. A morte de Pedro Madruga tería lugar en 1486, cando parte para Castela en busca do perdón dos monarcas. Alí, segundo se di, resulta preso en Alba de Tormes, e non está seguro se morre por mor dun garrotazo ou se foi envenenado. O caso é que a partir deste momento non sabemos máis da figura de Pedro Madruga. Prodúcese a desaparición na historia dunha das figuras máis relevantes e con máis poder da Galicia feudal. O caso é que nunca houbo enterro, nin apareceu nunca a tumba de Pedro Madruga, o cal levou a moitos investigadores a dicir que Pedro Madruga realmente non remata aquí. E coincidentemente, ao mesmo tempo que desaparece da historia Pedro Madruga, aparece na documentación Cristóbal Colón. E resulta que Cristóbal Colón trata moi ben aos fillos de Pedro Madruga no Novo Mundo. Resulta que Cristóbal Colón afirma estar en Portugal máis ou menos durante o mesmo tempo que estivo Pedro Madruga. E resulta que Cristóbal Colón ten as mesmas amizades que Pedro Madruga dentro da coroa portuguesa. Sabemos que Colón lle propón inicialmente o seu proxecto a Xoán II, pero que este o rexeita, razón pola que aproveitaría a súa nova identidade para acudir ante a corte dos reis católicos e facer que os seus outrora inimigos agora subvencionaran o seu proxecto de expedición sen coñecer da súa verdadeira identidade. Deste xeito, prodúcese a primeira das 4 viaxes de Colón ao continente americano, subvencionada pola monarquía dos reis católicos, e que culmina coa arribada no continente americano o 12 de outubro de 1492, fai agora 529 anos. Unha das cuestións que alimenta o misterio de que Cristóbal Colón era Pedro Madruga reside no momento do retorno das carabelas á Península Ibérica. A Pinta atraca en Baiona, no porto de Vigo, pero a niña, na que viña Cristóbal Colón, vese supostamente forzada por unha tormenta a atracar en Lisboa. E, por suposto, aproveitando o seu viaxe, Colón decide facerlle unha visita a Xoán II, o monarca portugués, antes de achegarse onde a monarquía dos reis católicos que subvencionara a súa viaxe. Acaso era ese Pedro Madruga que non quería ser recoñecido en Vigo e por iso decide desviarse intencionadamente a Portugal? Acaso existía un pacto entre Colón, Madruga e a monarquía portuguesa a través do que Colón lle desvelaría os segredos antes a Xoán II que a Isabela Católica? A verdade é que non o sabemos.
Existen estudos caligráficos, refrendados por ata 80 profesionais que afirman categóricamente que Cristóvo Colón e Pedro Madruga eran a mesma persoa baseándose na súa caligrafía. E así mesmo, existe toda unha corrente de autores que din ter a clave de enigmática firma de Colón que o relacionaría coa Casa do Soutomaior. Segundo eles, esta firma, composta por toda unha serie de letras capitais e un texto ao fondo, viría a corresponderse coas siglas da Casa do Soutomaior, os familiares de Pedro Madruga. En primeiro lugar, estarían as iniciais do seu pai, Soutomaior de Llanes. Os seus avós, Soutomaior de Álvarez Méndez e os seus bisavós de Soutomaior de Xuárez, virían a compoñer así a imaxe da Casa do Soutomaior, e na parte inferior o seu nome, Cristóbal Pedro Fernández e Anes. É dicir, Pedro Madruga. Significa iso que temos que cambiar a mentalidade e empezar a falar dun Colón galego e non dun Colón xenovés? Non, nin moito menos. Pois para todas e cada unha das teorías que vos falei, existen outras que propoñen alternativas ou que directamente desminten os valores da afirmación das teorías de Cristóvo Colón galego, dende documentación que afirma que Pedro Madruga estaba morto en 1490 ata unha interpretación totalmente distinta da firma de Cristóvo Colón que nada ten que ver coa Casa do Soutomaior. Ao fin e ao cabo, a información coa que se traballa non é para nada concluinte e iso deixa a porta a que se establezan toda unha serie de confabulacións e teorías de todo tipo de orixes que ata agora nunca puideron ser probadas. Existe, iso sí, unha alternativa, que é unha investigación que se está a levar a cabo actualmente e que está capitaneada pola Universidade de Granada. Esta investigación pretende probar, a través da análise xenética dos restos óseos que conservamos de Colón e dos seus familiares recoñecidos, cales son as súas vinculacións cos supostos parentes da Península Ibérica. No que a Pedro Madruga se refire, o pasado 15 de setembro exhumáronse en Tui os restos de algúns membros da Casa do Soutomaior. Os resultados desta investigación, na que participan laboratorios de todo o mundo, verán a luz supostamente o 20 de outubro deste mesmo ano, coincidindo coa estrea dun documental no que participa a Televisión Española que pretende dar conta de todos os procesos de exhumación e das distintas metodoloxías que se levaron a cabo para resolver, supostamente, este misterio da procedencia colombina. Pois velaí, as dúas teorías que nos falan da orixe galega de Cristóvo Colón. Unha como descendente de mariñeiros pontevedreses en Poio e outra como a falsa identidade dun nobre galego que falseou a súa morte. Decídeme nos comentarios cal vos parece máis adecuada e cales credes que van a ser os resultados desta investigación. Por suposto, se vos gustou o vídeo non esquezades indicalo na marxe inferior e suscribidevos á miña canal se por algunha razón queredes seguir recibindo información do vosso historiador de confianza. Abur!